as rocas bícanse co mar. Espiados polo monte con envexa. Outrora reinado de seres míticos. Deixaron paso a novos señores. Dende o máis humilde, mais non insignificante. Todos teñen o seu lugar neste complexo castelo de naipes. Dende o máis diminuto ata nós, sí, nós, que fomos deformando un reino que era para todos. Pero convertímolo no ceo duns poucos. Este vídeo está en branco e negro, e non por ningunha banal pretensión cinematográfica, senón porque cada vez a cor vaise apagando máis e máis. Pero xuntos podemos facer que a cor resurxa de novo!